Benvidos, benvidas a outra conversa máis do Orgullo Galego. Benvidos a este podcast que xa levamos, se non me equivoco, 145 conversas, penso, dende que comezamos xa no ano 2021. Unhas conversas que, para quen é a primeira vez que está aquí, pois falamos sobre lingua, historia, tradicións, mitoloxía, antropoloxía, política, actualidade, bueno, tocamos moitos temas. E exemplo é que a semana pasada estivemos en Ourense gravando ali un podcast dese ciclo de conversas chamados En Ourense non hai país, un podcast no que falamos pois sobre industria, eólicos, megaminería, denominacións de orixe, indicacións xeográficas protegidas, sector primario, bueno, tema moi diverso, non? As súas potencialidades e tamén problemáticas e ameazas. E é unha conversa que tedes subida tanto no YouTube como en formato podcast no iVoox e no Spotify. Todas esas conversas que desenvolvimos estes anos están subidas aí, non? E hoxe temos unha nova conversa, hoxe mudamos radicalmente de tema, vamos falar de lingua, en concreto vamos falar sobre as falas de orixe galega do Val do Ellas, en Extremadura. E para iso que mellor que contamos cun convidado de luxo como é Xosé Enrique Costas. Sabedes que Xosé Enrique Costas é natural de Mantelas, Freixeiro, en Vigo, é profesor universitario dende hai 39 anos, é catedrático de Filoloxía Galega da UVigo, director do Departamento de Filoloxía Galega da UVigo, onde tamén foi vicerreitor de Cultura e director da área de Normalización Lingüística. Sabedes que el, como lingüista, ten unhas liñas non de investigación que son a dialectoloxía galega, fundamentalmente a do galego de Asturias, León, Zamora e Cáceres, e tamén a sociolingüística, non? Aí temos libros moi destacados, non? Como son a Guía das Linguas de Europa, outro libro mítico como é 55 mentiras sobre a lingua galega, pero tamén, digamos que por devoción, traballa na obra poética e traductora de Cunqueiro, materia sobre a que ten publicado 12 artigos e 7 libros. Tamén de Cunqueiro ten recuperado máis dun 100 de poemas inéditos en libro. Sobre as falas orixe galega do Val do Ellas, ten publicado máis de 30 artigos científicos e 7 libros. Podemos destacar a súa obra principal, non? Da que vamos falar hoxe tamén, que é As falas de orixe galega do Val do Ellas, Cáceres, que ademais editouno en Xerais no ano 2013. E con esta presentación tan completa, vamos darlle paso, vamos comezar a falar dun tema que a verdade que é moi interesante. Moi boas. Que tal? Boas tardes. Escoitas ben. Perfectamente. E nada, darche a benvida a estas conversas de Orgullo Galego, que a verdade tiña moitas ganas de contar contigo. Xa faláramos hai un tempo, pero ao final non podíamos concretar nada. E nada, darche a benvida. Pois eu encantado de estar aquí convosco. Hoxe vamos a falar dun tema que a verdade é moi interesante, sorprendente para moita xente, non? Pero que ti levas traballando nel moitísimos anos e tes un coñecemento, se non é total, case total, aínda que sempre tema, sexa o tema que sexa, sempre estamos aprendendo permanentemente, non? Pero é certo que levas moito tempo con el, pero antes de entrar en materia, eu sí que quería preguntarche, pois, pouco como comezou o teu interese, non, por estas falas do Val do Ellas. Pois mira, isto foi que eu no ano 91 formaba parte do Seminario Permanente de Lingua de COU, que eran a xente que preparaba as probas do selectivo, que facía os exames do selectivo e tal. Eu era un membro máis daquela comisión, e o presidente da comisión, que era Francisco Fernández Rey, comentounos así nun momento de distensión, un momento de café, díxonos, pois acabo de vir dun congreso en Cambridge e había ali un lingüista catalán que dixo que aquelas falas que hai alá no noroeste de Cáceres, que, na opinión del, que aquilo é máis galego que portugués, inda que nós sempre estudiamos como portuguesas porque están alá baixo e están pegadas a Portugal. Entón, o normal é que fosen falas portuguesas, non? Pero este di que non, que aquilo ten que ser galego. E dixe, moi ben, que curioso, que quedou así, non? A ver se ímos ter nós
o noso Alguer, como teñen os cataláns no, o Alguer alá na illa de Sardeña e tal, que un resto é unha colonización que quedou alá. E quedou así, pero esa Semana Santa do 91 eu estaba ca familia en Aveiro e a verdade é que, sí, Aveiro moi bonito, e Costa Nova, toda aquela zona, pero non sei como, mirando un mapa de estradas, vin que, concho, que habería escasamente 2 horas entre Aveiro e aquel val que me chamara a atención, non que nos... Entón collín e dixe a familia, bueno, vou un momentiño a Extremadura a ver se veño esta noite ou veño mañán. Total, só había 2 horas de ida e volta, o sea, 2 horas ida e 2 volta. E cheguei, o primeiro que cheguei foi, estaban en festas e había uns cartéis enormes luminosos que poñían boas festas. E xe, bueno, boas festas tamén é portugués, non pasa nada. Claro. Pero claro, de repente parei no Hotel La Palmera, baixei e topei co que é ainda hoxe o seu xerente, daquela, pois, o meu primeiro informante. Nada, cheguei ali, pero dixen bos días, boas tardes, eles contestaronme boas tardes, empezamos a falar, eu en galego e eles nunha cousa que de repente a min pareceume máis galego que outra cousa. Pareceume máis galego que outra cousa. Dixen, ostra, pero estes tipos falan moi parecido a nós. Moi parecido a nós. Entón recordei que Paco Fernández Rey comentáranos que un camioneiro valverdeiro estivera nun programa de Reixa, daqueles programas que facía Reixa na televisión galega, sitio distinto, e que todo o mundo quedou tamén impresionado, que parecía, por unha parte parecía galego, ainda que tiña as súas cousas raras, e por outra parte que era moi raro que fose galego a 500 kilómetros de Galicia. Entón, ben, aquela noite estiven con Chuchi, que así se chama o xerente este, Xesús Lajas Carrasco, estiven con el, bueno, pois tomando, despois de cear, tomando uns whiskies, e marchei para casa, para a cama, ás 4 da mañán, con todos os paradigmas dos verbos irregulares, xa tomados, porque os dialectólogos somos así, imos falando, imos anotando así, de media langueta, todo o que nos vai chamando a atención, pero, bueno, funlle preguntando, ao día seguinte preguntei e dixeñois, e quen hai aquí estudiosos e tal, entón comentoume, hai un señor aí en San Martiño que se chama Domingo Frades, que ten escrito cousas e fai poemas sobre estas falas e tal. Fun falar con Domingo Frades, o meu gran amigo Domingo Frades, que morreu hai 2 anos, e que foi, ata que morreu, foi académico correspondente da Academia Galega para aquelas zonas, desde o ano 94. Ben, eu entrei en contacto con aquelas falas, con algúns falantes conscientes. Estaban creando unha asociación que se chamaba A Nosa Fala, Fala e Cultura, a nosa fala é de agora, Fala e Cultura. Entón, pois, claro, eu dixenlles, pero vos que pensades que falades? Non sabemos, portugués non é, castelán non é, falamos o de aquí. E, home, pero, entón eu dixenlles, joder, se eu vou a San Martiño, saben que non son de ali por 2 cousas. Primeiro, porque ali coñeces todo o mundo, non? E segundo, porque pola maneira de falar notan que fala algo raro. Entón se me preguntaban, pois, ti non és daqui, non? Ti que és das Sellas ou de Valverde? E xo, non, son galego. Ah, bueno, entón, claro, tiñas que ser galego. De repente iba a Valverde e falaba e dicían, ti non és daqui, non? E xo, non. Ti que és, de San Martín ou das Sellas? E xo, non, son galego. Ah, claro, galego e tal, tiñas que ser galego. Todo o mundo recoñecía no galego algo próximo. Claro. Algo próximo. Desde logo, ben diferente do portugués, é moi diferente do español, pero recoñecían os próximos. Entón, empezaban a contarche historias da mili, de cando había mili, que se encontraban na mili galegos con xente de aquí, e que os de aquí que se facían pasar por galegos, ou da emigración, xente deste val que foi directivos de casas de Galicia en algunhas cidades suizas, é dicir, que había moito contacto e moita afinidade. Entón, eles vían sempre con moita simpatía todo galego que chegase por ali, porque ademais sempre che contaban, fun outro día, fun a Galicia a levar non sei que pedido, parei na mezquita a comer, e decíamos, na Gudiña a comer, e decíame a xente, usted de que parte de Galicia é? Pois eu dicía, non, son de Cáceres. Que non pode ser. Tiña que sacar o DNI para que visen que era de Cáceres e que non era galego. Pero claro, pola maneira de falar, a xente identificaba. Falan un galego raro, pero é galego. Claro.
Porque isto, para que non o saiba, en que zona de Cáceres está todas estas... No puro noroeste de Cáceres, rayando con Portugal polo noroeste e oeste, e un pouco no sur, e rayando con Salamanca polo norte nordeste, e o resto raya co resto da provincia de Cáceres, porque pertencen á provincia de Cáceres. Esta zona foi repoboada con galegos, iso está demostrado, está documentado históricamente, foi repoboada con galegos, como foi repoboada con galegos toda a zona centro-sur de Salamanca, toda a zona noroeste de Cáceres, e todos os vales de Sabugal e Ribacoa en Portugal, porque Sabugal e Ribacoa en Portugal pertencían ao Reino de Galicia, o que pasa que permutáronse con outras terras no Tratado de Alcanizas. En Portugal permutou co Reino de Galicia unha serie de terras, e esas terras que eran digamos, ao oeste do río Coa, que pertencían a León, acabaron pertencendo a Portugal. Entón, toda esa zona foi de repoboación galega, e aí están uns documentos interesantísimos, que son os foros de Castelo Rodrigo, que son os documentos do século XIII, finais do XIII, XIV, e os foros de Castelo Rodrigo están escritos nun tipo de lingua que un galego, non portugués, porque diste, pero que en galego e portugués xa no século XIII eran o mesmo, sí, pero había trazos morfolóxicos e morfoloxía verbal, non che digo grafías, trazos morfolóxicos que eran puramente galegos e non existían ao sur do Miño. Eses trazos morfolóxicos estaban aí, de morfoloxía verbal. Entón, hai, por un lado, temos nas falas de Castelo Rodrigo trazos morfolóxicos, desde logo a tradición escrituraria galega e non a portuguesa, non, ali non hai NHs, nin LHs, nin cosas destas, e por outra parte empeza a haber, notase tamén algún trazo leonés polo medio, algún trazo que é puramente leonés. É dicir, era unha repoboación feita con xente maioritariamente galega, pero tamén habería elementos leoneses no medio. Entón, as falas de Castelo Rodrigo, na época medieval, representarían esa fala nivelada dos colonos. Así o din os grandes filólogos portugueses, Luís Felipe Lelei Sintra ou Clarín de Azevedo Maia, cando estudaron estas falas. E realmente as súas orixes, polo tanto, claro, porque hai xente que di que, bueno, que pode ter orixe no astur leonés, hai xente que di que pode ser portugués, que incluso eu cheguei a escoitar que dicían, bueno, é portugués, pero como están moi castelanizados, pois é como se falas en galego, o galego actual. Entón, quero dicir, realmente está documentado ou, quero dicir, ou a maioría dos estudosos acreditan en que teñen claramente unha orixe galega. Está claro que é unha fala galego-portuguesa, non? É galego-portuguesa porque ten todos os trazos do galego-portugués. A non ditonación, corno, pedra, erva, terra, nosa, é dicir, aí non hai ditonación. Entón, por lo tanto, non pode ser asturleonés nin castelán, é galego. Segundo, cae o N intervocálico, din cear, e din lúa, e din, cae o N intervocálico, e din corazós, outros din corazóns, pero hai dos concellos que din corazós, e o Concello de Valverde di corazóns. Corazóns camións, corazóns camións. Bueno, iso portugués non é. Logo hai cae o L intervocálico, o PL, KL, FL da che, como pluvian da chuvia, clavis da chave, é dicir, todas as evolucións normais para o galego deronse aquí, están aquí. Entón, e a maiores ten unha serie de solucións que acaroan máis do galego que do portugués. Pois, por exemplo, o que che decía agora, é dicir, os plurais das palabras acabadas en N, no concello máis poboado, é en NS, como galego occidental, corazóns, camións, pantalóns, capitáns, e nos outros dous concellos é como galego central, corazóns, camións, capitás, non? Etcétera. Sí. Teñen o enevelar, como temos nós, unha, algunha, iso non ten nin o portugués nin o castelán, e logo o enevelar nos mesmos casos que nós o temos, cando din, por exemplo, non hai ou non é. Un castelán sería imposible que dixera non hai, diría non hai e non é. Non, estes din non hai e non é.
co N velar puro noso. E teñen moitos máis fenómenos, e logo en léxico teñen moitísimos arcaísmos que en galego desapareceron, en galego medieval desapareceron, aquí siguen vivos. Poñoche un par de exemplos. A froita esta que ten 1000 grans, non? Que aquí non é moi normal. Isto coñecemos hoxe a forma española Granado-Granada. En portugués teñen un arabismo, Román Romazeira, é un arabismo. Aquí teñen a forma medieval, migradeira, ou pronunciado como a ser rápido, como en inglés, migreira, que é como aparece no noso léxico medieval. Ou, por exemplo, do latín mulus, o sea, mula, con caída do L intervocálico, eles teñen o mue a múa, como tiñamos nós na época medieval, o mue a múa. Hoxe temos mulo e mula por castelanismo, igual que ten o castelán, ou o portugués, que tin macho, ou din mulo, ou din tal. Dicir, xa temos o castelanismo, eles non. Siguen conservando eses arcaísmos que, pero con total naturalidade, non hai que dino os nenos, dino os rapaces, os malotes que andan en moto rectificada, ali todo o mundo fala así. Entón, claro, hai moitas formas que a nós nos poden resultar un pouco arcaicas ou simplemente descoñecidas, que, se imos ver, por exemplo, está no galego medieval. Outro, ahora mismo, que imos ter dentro dunha hora. Nos en galego temos tronar, non? Eles teñen a forma arcaica. Troar, non? Claro. Entón teñen estas formas e logo teñen uns cambios de significado moi divertidos, curiosos, non? Pois, por exemplo, ali o dormitorio chamanlle celeiro. Vou dormir ao celeiro. Por qué? Porque no celeiro era onde dormían os criados. E pasou de dormitorio dos criados a dormitorio de todo o mundo. Ou, por exemplo, din que cando van de marcha os rapaces van coa súa orfandai. Ostra, pero orfandai que, claro, é un derivado de orfo. Orfo é rapaces sin adultos. Entón é unha pandilla. Claro. A miña orfandai. Hai unha serie de... Ou, por exemplo, xeira. Xeira para nós, para os galegos, é o traballo que se realiza nun día, procede do latín diaria, xeira, o traballo que se fai nun día, o salario que cobras por un día de traballo, pero aquí tamén é un pedazo de terra, máis ou menos que ten 50 oliveiras, pero é o pedazo de terra que das labrado nun día. Que das labrado, decir, pasa de ser unha cuestión monetaria ou unha cuestión de horario de traballo a ser unha parcela, unha leira, pero é a leira que ti traballas nun día. É dicir, houve unha serie de cambios de significado, houve evolucións propias, por exemplo, todos os ditongos eu pasaron a ei penso, que mei tío, non? E sei fillo, non? Etcétera. Logo, todos os ditongos ou pasaron a oi, que en portugués tamén se dá, pero non en todos os casos. Estes din, había poica loiza para lavar, porque non me arroibaron, e non oiví, pois non sei que non sei canto. Todo oi, non? Entón, bueno, pois ti chegas ali de primeiras e encontraste con estas cousiñas raras, pero tamén as ves moi afíns. Ostra, pero isto, con todas as súas rarezas, como se vas ao Eonavia e escoitas falar galego de Asturias. Teñen unhas rarezas máis raras que estes aínda, máis raras, pero non deixa de ser galego. Claro, cando un señor do Eonavia che di doleume unha mola, dis, claro, un galego común di doleume unha mola, pero non é o asturiano doliome unha muela. Xa ves, é galego porque non hai ditongación, pero ali conservan o L intervocálico. Hai moitas falas galegas que teñen cousiñas propias, pero non por iso deixan de ser galegas, claro. E por exemplo, na toponimia? A toponimia é totalmente galega. Polo menos todo ten forma galega. E hai, bueno, tamén teñen algúns mozarabismos e algúns arabismos que aquí serían difíciles de topar ou non existen así directamente. Por exemplo, hai un barrio en Valverde que se chama Caramanchel, non?
E hai un río que se chama Fumadel. Estas terminacións en el sería o noso elo. Eso é mozárabe. Non é nin castelán, nin portugués, é mozárabe, punto. Entón, bueno, si tes unha dúcia de mozarabismos, nós temos recollida pois, uns 4.000 topónimos no Val. Unha dúcia de mozarabismos, unha dúcia de arabismos que puderon ser posteriores, por exemplo, os Abanxís, unha zona que se chama os Abanxís. Si é un árabe, é un arabismo, pero entrou na época dos árabes ou entrou posteriormente porque existe a palabra Abanxil. Claro, entendes, non sabes se é recente, unha formación recente ou non, non o sabemos. O que sí, pois, contoche un detalle curioso da toponimia. Ali a toponimia está toda acastrapada, toda acastrapada. O sea, a xente sigue chamando as cousas como se chaman, pero nos mapas ou oficialmente aparecen outras cousas. Por exemplo, hai un... Ali, claro, díxense antes que todo o que é ou, en galego e en portugués, ali é oi sempre. E entón, un souto é un soito, pero un couto tamén é un coito, non? E entón, hai ali un lugar que lle chaman os coitos. E son os coitos porque son os que serían os nosos coutos. Iso, na fala dali, non ten problema. O problema é cando lle meten artigo en español e poñen los coitos. Entón, en español, los coitos xa soa outra cousa. Parece que é, pois iso, a pinacoteca municipal, non? Claro, claro. Por exemplo, iso pasou certamente, o sea, pasou en realidade, un señor emborcollo tractor nun lugar que se chamaba eran a Sobreira, na Sobreira. Emborcollos o tractor nun lugar que se chamaba Sobreira. Claro, chamaron desa estrada cun móvil que pararon un coche, estaban como a 4 kilómetros da estrada, pararon un coche, outro señor chamou tal, tumba, e chamaron a urxencias. Está en lugar que se chama Sobreira. O helicóptero non daba topado o lugar da Sobreira. As ambulancias mandadas desde Coria non topaban o lugar da Sobreira. Por que? Porque nos mapas oficiais únicamente aparecía el Alcornocal. Claro. Sí. E Alcornocal ali os paisanos non saben, dice, e este Alcornocal onde está? Pois non sei, ese xa non sei onde está. A Sobreira, a Sobreira é aquí, despois do río Pesqueira, despois xa non sei que. É dicir, mesmo a toponimia pode provocar problemas importantes, sin ni siquiera xa, que ás veces traducen a Machada, pero outras veces deforman de tal maneira que aquilo é incomprensible. Por exemplo, hai ali unha parte do río das Sellas, que ten unha ponte de pedra, non é medieval, pero é de pedra moi bonita, que se chama a Ponte de Regañacús. A Ponte de Regañacús. Ponte de Regañacús porque comenta a xente que era ali onde as mulleres se ian lavar. A Regañacús, pois está claro, non? Claro. Oficialmente, Puente de mal nombre. Puente de mal nombre. O sea que, claro, todo o mundo sigue dicindo Ponte de Regañacús, pero ninguén pensa en Regañacús, porque sempre chamo así. Xa, digamos, queda desposuído de toda a significación antiga. Chámase así e punto. Ninguén cuestiona por que se chama así. Pero, claro, oficialmente, Puente de mal nombre. O sea, ele segue a pasar na actualidade o que pasaba aquí, bueno, no franquismo e non só. Exactamente. Bueno, hai todas as... Bueno, claro, as Sellas, por exemplo, o Concello das Sellas aparecen todas partes como Eljas. E claro, de as Sellas a Eljas hai unha traducción rarita de todo, pero que non saben por qué, pero xa aparece en mapas do 19 Eljas ou Erjas, das dúas maneiras. Hoxe oficialmente é Eljas, pero claro, as Sellas. Eu que conste que eu ás veces mandaba cartas por correo postal a propósito para demostrarlles que chegaban. Se eu puña fulanito de tal, calle das Migreiras 13, as Sellas, Cáceres, esa carta chegaba. Por qué? Porque o que lle importa carteiro é o código postal. Claro. Entón, eu dixo, podedes usalo oficialmente nos envíos postais. E, bueno, a toponimia, entón, está totalmente deformada e non hai maneira de facer entender ás autoridades
que empreguen valentemente iso. Outra cousa é a toponimia urbana. A toponimia urbana, xa no ano 91, cando eu cheguei por ali, no Concello das Sellas estaba totalmente en Lagarteiro, na variedade local. Entón puña Calle das Migreiras, Praza do Forte, Praza de non sei que, Rúa de non sei canto, aparecía, estaba Camiño de non sei canto, Camiño do Forno, pois estaba Camiño do Forno. Claro. Por qué? Porque sempre se chamou Camiño do Forno, como lle vou chamar? Entón estaba, a ver, fora unha corporación que o primeiro que fixo foi quitar todos os alcázares e todos os generales do franquismo e poñer os nomes de sempre. Porque os que despois, no Concello de Valverde, algúns sí, outros non. Algúns sí, outros non. E no Concello de San Martín de Trebello, o que fixeron foi poñer as placas bilingües. Calle da Palla, Calle de la Paja. Entrado Forti, entrada del Fuerte. Pero primeiro poñen a forma local. Primeiro poñen a forma local e depois poñen debaixo en castelán. Entón, son estas tres situacións, non? Sí, os alcaldes dentro da súa competencia municipal poden facer cousas, pero date conta que nas nacionalidades históricas, en Galicia, Euskal Herria, países cataláns, vivimos nunha burbulla, porque fora de nós o que hai é un españolismo lingüístico rampante, é dicir, é moi non comprenden a nosa realidade. Mira, contoche un caso. No ano 93 ou así, nas Sellas, había un equipo de fútbol que se chamaba Amigos das Sellas e do Sei Castelo. Amigos das Sellas e do Sei Castelo, porque ten un castelo arriba. Bueno, pois Amigos das Sellas xogaba na Liga Extremeña. Non sei, sería regional, non sei que liga é. Entón, o que me contou isto foi o actual alcalde, Toño Bellanco, que era o presidente daquel clube. Cando Amigos das Sellas ian xogar a Plasencia ou a Coria, os lagarteiros, os habitantes das Sellas, estean onde estean, entre eles falan lagarteiro, que como lle chaman a variante súa. Pásame a tú, a miña, centra, por abaixo, non, dama por arriba, tal. Xogando fútbol falaban entre eles. É túa, non, é miña, tal. Esas cousas. Entón, os xiareiros dos outros equipos, Coria, Plasencia, Montánchez, etc., cando escoitaban que eles falaban nalgo distinto do español, do castelán, animaban a cada seus equipos berrando España, España, España. E eles ofendíanse todos. Coño, que pasa? Que nós non somos españois. Que pasa? Que non somos españois. Que non, pois non somos portugueses, que somos españois, que temos aquí o carné, non sei que. Sentíanse ofendidos, pero era simplemente iso, escoitalos falar nalgo diferente, ou o caso que contaban dúas neniñas lagarteiras, collían un autobús para ir a un instituto a Foios, Ollos, en español, fora do Val, e iban falando en lagarteiro, cando baixaban, seguían falando en lagarteiro entre elas, e os compañeros empezaban a burlarse delas. Guau, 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 que estades ladrando, que estáis ladrando. Claro, elas, por vergoña, cambiaban de idioma. Entón, é dicir, fora do que somos as comunidades con lingua propia diferente do castelán, ter unha lingua propia diferente do castelán non se entende. Non se entende, sí. Neste caso destas minorías, incluso hai belixerancia. De acordo? E ademais, en moitas ocasións, eu comprobo por Orgullo Galego moitas veces coa xente que de outros territorios que non hai, digamos, un idioma propio, que non comprenden, pero moitas veces, ollo, non é con maldade, é que non o comprenden, pois non comprenden que ti nas redes sociais uses sempre o galego, pois non entenden. Quer dizer, e hai xente que con belixerancia e odio, pero outra xente é porque foron educados así e non o comprenden, non é unha maldade, digamos. Mira, en certa ocasión, un pastor valverdeiro regalárame un tesouro que era unha libreta con 3.000 palabras en lagarteiro traducidas ao castelán. Non todas tiñan traducción porque non sabía moitas como se decía en castelán, pero para un filólogo iso que che regale iso un pastor, pois é un tesouro, non? Un tesouro. Un tesouro absoluto. Eles din tesoiro. Bueno, pois eu con isto fixe un artigo e invitáronme da Universidade de Extremadura en Cáceres a dar unha conferencia.
Eu fui ali, din a conferencia puxeron máis 10 da mañá, unha hora así un pouco rara para unha conferencia, pero bueno, deina, e ás 12, cando acabei, dime unha profesora de italiano, mira, que vas facer agora ata a hora do xantar? E dixen, pois, irei á biblioteca, farei un pouco de tempo, porque logo vou xantar co catedrático de portugués e con outro profesor máis e tal. Mira, neste tempo, por que non ves a miña clase de italiano e falas un pouquiño de como está a situación da lingua e da literatura galega? E dixo, encantado. Non che podo, non tes que pagar nada. Eu vou ali e solto espichiño. Entón falei do boom da literatura, da poesía de muller, das poetisas boísimas que temos, da narrativa, dos novos narradores, das correntes que hai na literatura galega, da situación da lingua, bla, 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 bla. E ao acabar, levanta man unha rapaza e pregúntame, yo lo que no entiendo, lo que no entiendo es por qué os empeñáis en imponer el dialecto a la lengua. Claro, eu quedei a cuadros e dixen, ¿cómo? Sí, porque tenemos una lengua que es el español y vosotros vuestro dialecto lo queréis imponer a la lengua que es... E dixen, pero estaba en quinto de italiano, quinto de italiano. Claro. A ser profesora ao ano seguinte. E dixen, bueno, creo que temos unha percepción distinta do que é lingua e do que é dialecto. Para ti que é unha lingua e que é un dialecto, decía a rapaza. Lingua es la del país, la de España, y dialecto es lo que se habla en cada zona. Y que no es como, no tiene valor, tal. Ah, bueno. O sea que si ti máis eu imos agora a la Seu d'Urgell e estamos falando en catalán, estamos falando un dialecto, non? Sí, claro. E damos 2 pasiños, entramos en Andorra e xa pasamos a falar unha lingua. Por arte de maxia. Bueno, me está usted manipulando. Decía, no, manipulando, non. Estou dicindo, a ver, é o mesmo caso. máis claro. Imos ti máis eu ao aeroporto de Madrid, collemos un avión a San Juan de Puerto Rico. Ímos falando español polo camiño, estamos falando un idioma, unha lengua. E cando baixamos en San Juan de Puerto Rico, empezamos a falar un dialecto. Explica isto. Entón, a tipa, claro, viuse pillada, protestou ali, non sei canto, e acabou marchando. Pero cando acabou, díxome unha profesora, amiga miña, este é o nivel normal aquí. Este é o nivel que hai aquí. O nivel que hai aquí. Nun congreso en Salamanca, eu discutín con unha profesora na Universidade de Salamanca que galego, vasco e catalán non eran dialectos. Que iso era na época de Franco, que eran dialectos que cando se consideraban dialectos sociais, de dialectos lingüísticos en ningún caso. Sí. ¿No? Pero sí. esta sensación de que aínda non se fixo pedagogía suficiente sobre a riqueza lingüística de España. Non se fixo. Outro día, recordas cando foi este problema que houbo con que non se puido facer o galego oficial na Unión Europea porque houve estados que non quixeron, que non quixeron e que España, ante o temor da derrota, porque con un só que vote en contra xa está, retirou a proposta. Entón sae unha carta na prensa, un artigo na prensa do ministro de Exteriores español defendendo a riqueza e a pluralidade lingüística de España. Eu digo, chaval, moi ben, alégrame que o PSOE faga isto, porque hai cidades de Galicia onde o PSOE non fai iso. Onde non fai iso, onde non defende a pluralidade, a riqueza que temos. Entón, está moi ben que o fagas, pero empezade pola propia casa. Dende abaixo, sí. E un exemplo témolo na cidade na que vivimos ti máis eu. Exactamente. Para comezar, eu retomando un pouco de antes, sí que quería facer a pregunta do millón que che faría moitas veces, e foi o illamento o motivo fundamental de que se conservara estas falas? Ou algún elemento? Sí, non só. A ver, eu dixen antes que desde logo, está claro que houve repoboación galega, está claro que non era unha poboación étnicamente pura galega, tamén había elementos leoneses, e está claro que ali vivía xente, porque se non vivise xente ali, cando chegaron os colonos galegos, a toponimia anterior non se conservaría. Claro. Se hai toponimia prerrománica e hai toponimia latina antiga, é porque estes poboadores tamén a transmitiron, non? Entón, digamos que foi unha mistura poboacional, pero que aí que mandaba era o rei, a lingua do reino e a lingua dos novos dominadores, que era o reino de Galicia e León. Este val está rodeado de montañas. É un val que está entre 700 e 500 metros de altitude, pero para sair polo norte tes que subir a 1400 metros. Para sair polo cara a Portugal
tes que atravesar unha serra, a Serra da Malvana, varios kilómetros, tamén sobre 1000 metros. Digamos que para o sur si hai algunha conexión con Portugal e algunha conexión recente con Extremadura. Non estivo illado, este val non estivo illado, non houbo isolamento. O que si houbo creo que é unha conxunción de factores. Primeiro factor, unha poboación homoxénea. Unha poboación homoxénea que era rica. Ollo, non é que tivese moito diñeiro, é que este val ten moita madeira, moito castiñeiro, moito souto, moito carballo, ten moita madeira, ten moita pedra, granito, ten moita horta, ten moita auga, con moitos ríos e moitos regatos, moita horta, ten moito aceite, ten moito viño, por tanto era un val onde era completamente autosuficiente. Os que se integraban, que calcúlase que aproximadamente o 30% da poboación de Valverde é de orixe portuguesa, os que se integrábanse na fala local. Na fala local. De feito, eu coñezo aínda, espero que non morresen, dúas mulleres que casaron aquí, casaron en Valverde, eran portuguesas de localidades veciñas, e eu non notei que foran portuguesas hasta que elas mo dixeron. Falaban un valverdeiro impecable. Estaban casados con valverdeiros, a familia valverdeira de aquí, todo iso, sin máis problemas. Entón, os que se integran son os que veñen de fora. Os que veñen de fora non impoñen a súa lingua. Segundo, un val rico. Terceiro, endogamia. Eso pasou hasta hai pouco. Hasta hai pouco, fixadevos que a xente casaba con homes ou mulleres de a 5 kilómetros a 10 kilómetros da redonda, de onde un vivía. Porque había que traballar no campo, tal. E un buscaba unha muller para reproducir e para ter unha muller na casa. Había que ter unha muller na casa. Un home non se valía na casa, non? E había que ter, pois iso, unha muller na casa, sobre todo que proporcionase fillos, non? E atendese os labores da casa. Ali igual, é dicir, ti non podías andar 5 kilómetros ou 10 kilómetros moitas veces para pretender unha rapaza dunha aldea do outro lado da montaña, non? Non podías. Daquela, date conta que ata 1930 ou así, non houbo estradas. Había camiños de carro ou camiños vieiros, pero non había estradas. Entón, comunicados non estaban, pero mal comunicados sí. Eu penso que o factor fundamental da conservación do idioma, da transmisión de pais a fillos sin problema, foi o orgullo de falante que teñen. O orgullo de falantes. Fíxate, en Valverdeiro existe unha expresión que é falar carabineiro. Falar carabineiro significa falar castelán. Meu fillo foi a Mili e volvei falando carabineiro. Non? Por qué? Porque os únicos que falaban castelán no val eran os carabineiros, os guardias de fronteira. Os únicos. Isto xa é a terminoloxía de antes da época da República, a Segunda República. Polo tanto, xente de fora había pouca e a pouca que había integrábase. Coñecín xente de outras partes de Extremadura que estaban ali e que falaban con normalidade en algún dos dialectos ali. Hasta que me dixeron, pois eu son de, imagina, de, non sei, de Coria. Concho, pois non sabía. Falaba talmente como un dalí. Claro. Entón, aos pais parecelles mal que os fillos falen castelán. Parecelles mal, pero ti non és de aquí, pero ti de onde? Eu que fixen para ter un fillo como a ti que fale así? Parecelles mal, se é de aquí, ten que falar como aquí. E eu dicílles ás veces facendo de abogado demo, pero, home, o que se fala aquí solo vale para falar aquí. Non vale, home, enténdeste cos galegos, enténdese cos portugueses, pero só vale para falar aquí. E dixen, é para que máis queres que vaya? É que nós somos de aquí, temos que falar de aquí. E inda que só servise para falar aquí, é que é o noso. Falamos o noso, punto. Non hai máis argumentación. Entón, ese orgullo de falantes fixo que eu considerase este val sempre como unha especie de sanatorio psicolingüístico. Este val volveu moito galego, moita galega fundamentalmente, falando galego cando nunca falara galego en Vigo. Moitas alumnas mías que me decían, íbamos a unha festa ou íbamos a discoteca, o último día de que íbamos a salir de traballo, o último día deixamos ir a discoteca.
decíanme, ostra, é a primeira vez na vida que me entran en galego. E dixe, bueno, alabado, a primeira vez que me entran en galego. En Vigo nunca me entraron en galego, e aquí sí, pois mira, e sí, houve xente que tomou conciencia lingüística aquí, moita xente, polo orgullo lingüístico que teñen aquí. Sobre iso, xusto che iba a preguntar, que xa respondiches case todo, e é que é curioso, non? Eu tamén lía que tiñan ese orgullo e que incluso no que lía, no que vía, non? Que decían, bueno, que teñen ali máis orgullo pola súa fala que moitísima xente en Galiza polo galego, non? E é curioso de como... Mira, o Concello de San Martiño de Trebello irmanouse con Moaña. Cando Moaña gobernaba aquel alcalde, aquel poeta, grandísimo poeta Xosé Manuel Millán, falecido. Cando Millán estaba de alcalde, irmanouse con San Martiño e empezaron intercambios de xubilados, equipos de futbito, empezaron moitos intercambios culturais. A mí decíame o académico da Galega, Domingo Frades, de que lle vale a un alumno de Moaña sacar sobresaliente en galego se despois non o fala? Se despois non o fala. Aquí, bueno, pues non o temos na escola, pero falámolo todos. E efectivamente, todos non, pero digamos que entre a xente nova o uso está no 63%, é dicir, 2 de cada 3 falan sempre, ou case sempre, rapaces, Entón, vas á escola, metes a orella no que están falando no patio, ou vas a un grupo de rapaces que estean reunidos tomando algo, metes a orella a ver que están falando, e o normal é que estean falando nalgúnha das variedades ali. E realmente, isto pregunta, descoñecemento total, puido ter nalgún momento unha maior extensión da que coñecemos actualmente nas últimas décadas? A ver, na época medieval, esta lingua nivelada que che decía antes de colonos galegos fundamentalmente con algunha presenza leonesa, iso que aparece nos foros de Castelo Rodrigo, debeu ter unha extensión máis grande. Ese galego meridional nivelado con poboacións leonesas. Tivo que ter unha extensión maior. De feito, en zonas do sur de Salamanca e do noroeste de Cáceres queda bastante toponimia galega, pero incluso queda toponimia galega que se cambiou hai pouco. É dicir, por exemplo, Pena de Sequeiros, no sur de Salamanca, hoxe é Sequeros, vale? Pero ata principios do XX era Peña de Sequeiros. Ou unha zona que se chama Vega Meán, bueno, esa Vega teria que ser Veiga, non? Pero Meán é galego puro, é do latín medianos, como Vila Meán aquí en Nigrán, non? Meán. Claro, a eses de Vega Meán chamaban de insulto os seus veciños los meones. Entón pedíronlle ao arcebispo de Ciudad Rodrigo, da Cidai, que lle chaman aquí a Cidai, a Ciudad Rodrigo, pedíronlle que lles outro nome. Outro nome, o obispo falou co gobernador civil e pasaron a chamarse, desde 1960, 60 e pouco, pasaron a chamarse Peña de la Vega. Peña de la Vega. Entón, aquilo de Meán, o que era esa forma galega que aí quedaba, eso xa tamén desapareceu. É dicir, que cheguen ata o século XX, ben entrado o XX, topónimos galegos por toda esta zona, indica que aí houve unha poboación galega importante. Hai moitos sitios, non me acordo agora, hai un sitio que fan unha festa como os fachós de Castro Caldelas, sabes, que fan unha festa de noite con fachos accesos, tamén nas urdes por aí fan, e eses, non me acordo como se chama o sitio, pero chamanlle de nome los galicianos, non? Os galicianos, como os de Porriño son zoqueiros, os de Vigo chaman os portugueses, os de Sanxenxo son lilainos, a estes chamanlle los galicianos. É dicir, quedan moitos restos, e apelidos quedan bastantes. Léxico, sí, en toda esta zona, ainda que fale en castelán, o verbo é cherar ou cheirar, non? E os carros fan roderas. É dicir, ves que están, claro, pero para trasegar viño utilizas un funil. Queda léxico galego. Que pasa? Que hoxe non se pode, non sei, o que se fala é un castelán dialectal puro, nada máis. Aparte,
cunha fonética do sur. Fíxate que esta xente, estes do Val do Río Ellas, onde se fala estas variedades de galego, eles cabréanse ás veces cando o resto dos extremeños non nos consideran extremeños. E por que non nos consideran extremeños? Porque non aspiran la S, cando din Extremadura ou cando din estoy aquí. Toda Extremadura din estoy aquí. Estes din, falando en castelán, estoy aquí. Entón, como non aspiran o S, si di, no, ti non podes ser extremeño. Tú non podes ser extremeño. Como que non, coño? Por qué? Porque non aspiran. É dicir, teñen incluso dentro do seu castelán, falan castelán co N velar como a nós. Non? Están aquí. Non din como diría os casteláns de arredor, están aquí. Din, están aquí. Co N velar final. É dicir, vamos, a extensión tivo que ser máis grande. Por que queda neste val? Pois queda neste val, primeiro pola riqueza do val, o que se decía, por esas condicións de certo relativo illamento, pero todo polo orgullo e pola endogamia. Hai 6, 7 apelidos que se repiten en todo o mundo, en todas as persoas prácticamente. Claro. Tamén, algo que me parece interesante é que perspectiva, que visión teñen eles de Galicia do galego, se é maior que a que podemos ter os galegos precisamente deles, non? A ver, para eles Galicia é unha sorpresa moi agradable. Viren a Galicia e poderense entender cos galegos sin cambiar de idioma, para eles é unha maravilla. É como para un galego cando vai a Brasil. E non descoñece que co seu galego se pode entender en Brasil perfectamente. Mellor que en Lisboa, porque en Lisboa igual tarda un par de horas en a facer a orella, pero en Brasil xa cae de seguido, non? Primeiro iso, segundo, sempre xogan co equívoco de, no, eu son galego de Sarria, pero de Sarria, sí, pues, que Sarria falades un pouco raro, entón sempre xogan co equívoco, sempre fan esas bromas. E logo, cando chega algún galego por ali, o primeiro que lle din, cando escoitan falar, é falamos moi parecido, falamos como a vos. Sempre. Temos cousas distintas, eles din coisas. Temos coisas distintas, pero falamos como a vos. Sí. E tamén, claro, a min, algo que me resulta curioso é, cando chegaches ti ali a primeira vez, un pouco como foi a acollida da xente, quero dicir, sorpresa que alguén fose interesarse polas súas falas, máis sendo galego, ou xa houbera galegos antes? No, a ver, ali galegos interesantes polas falas, non. Sí, houbera, o ano anterior a que chegara eu, minto, o ano anterior estivera un profesor que xa está xubilado da Escola Oficial de Idiomas de Pontevedra, Carlos Llús Respaldiza. Carlos Llús é integrante con María do dúo Migallas. Os Migallas de canción infantil, pois o Barbas, o que canta, que toca a guitarra, é Carlos Llús. Pois Carlos Llús, a raíz do programa ese que vos dixen de Antón Reixa, de que levou ese camioneiro valverdeiro ali e ademais entrevistou sentado Reixa nun coche de choque e o señor, o camioneiro, sentado noutro coche de choque ali no medio do plató da televisión, que vin o vídeo eu e é bastante cómico. Carlos viu iso e saiu cos seus alumnos de excursión aquí. A primeira excursión de galegos foi a de Carlos Llús, pero Carlos foi directamente a San Martiño de Trebello, non foi aos outros dous lugares. Sí, Carlos pasoume a min algúns impresos e algunhas pegatinas e cousas que facían na fala e dixo que, bueno, que estaban sorprendidísimos. Carlos Llús, entón, sabían xa que estuvera Carlos por ali, estuveran algúns investigadores cataláns, e pouco máis, despois hai que remontarse aos anos 70, que viñan por ali portugueses que estudaban as falas fronteirizas e entón estudaban, pois, o portugués de Olivenza, o portugués de Cedillo, tal, e tamén se metían aquí. E pouco máis, pero galegos, investigadores galegos por ali non, despois de que aquí demos noticia, empezamos a publicar cousas, a TVG editou algún vídeo, empezaron a ir por ali. E moitos, de feito, o alcalde de San Martiño de Trebello, Máximo Gaspar, dicíame, noutros sitios teñen turismo sexual, aquí temos turismo lingüístico, porque os hotéis están cheos de galegos. Efectivamente, cando chegaban a Semana Santa, as ferias e tal, viñan moitísimos galegos
por aquí baixaban ao sur por calquera cousa, e me dixeron, pois imos a Sevilla ou a Cádiz ou a Córdoba. Pero ímonos desviar por aquí a ver se é certo. Moitísima xente. Empezaron excursións, empezaron, por exemplo, a Irmandade dos Pendellos de Agolado organizou unha excursión ali, onde foi o Mago Antón, Mini Emero, empezaron por aí a chover galegos, foi Uxía en a Lúa, ali a tocar, é dicir, empezou un chorreo de galegos que provocou que o goberno extremeño, daquela estaba presidido por Ibarra, empezase a decir que os galegos nos querían colonizar. Nos quieren colonizar los gallegos. Non, los gallegos de Fraga nos invaden. Hai un titular na prensa. Hostia, los gallegos de Fraga. Entón a decir que os galegos viñamos a invadir o Val do Ellas e a decir que o Val do Ellas era Galicia. Porque empezaron a aparecer algunhas pintadas, non? Así, sempre hai xente nova que vai así moi entusiasmada, leva unha impresión impresionante e fai, isto é Galicia, tal, isto é Galiza, aparecía Galiza por todas partes. E entón, pois, a ver, hai un refrán portugués, un refrán portugués que define perfectamente o que pasaba neste momento. O goberno extremeño tiña esta fala totalmente esquecida. Non lle daba ningunha atención. No momento en que os galegos empezamos a chegar por ali e a preocuparnos por ela e a facer cousas con eles, entón empezaron a dizer, isto é meu, isto non me quites que isto é meu. Entón recórdame esa expresión portuguesa que di que nen fode, nen sae de cima. É dicir, eles non comían nin deixaban comer. Entón aquilo era horroroso, é dicir, non faz nada por esta lingua e tampouco deixas que os demais intentamos facer, pois, congresos. Fíxate que fixemos un congreso ali no ano 98, creo, no 98 fixemos un congreso ali e tiven que pedir que viñese de parceira a Universidade de Extremadura para que non nos visen como colonizadores. O sea, como que organizaba a Universidade de Extremadura, cando organizamos todo nós. Pero baixo a tapadeira da Universidade de Extremadura fixemos ali un congreso, pero senón non podíamos, porque que nos crucificaba a prensa. Pero esa non era a percepción que tiñan os nativos, entendo? Non, para nada. Era a percepción que había desde Cáceres e desde a capital, e a percepción que había por parte do PP e do PSOE, a pesar de que o PSOE local, o PSOE do Val do Ellas, que gobernou casi sempre en todos os concellos, sigue sendo moi favorable á lingua. Claro. De feito, os concellos do PSOE fan todo na lingua. Todo. Claro. Os bandos, os anuncios, todo. Fan todo, sí. E sobre eso, sí que un pouco quería preguntarche cal é a situación actual, non? Porque, claro, entendo que non conta coa protección necesaria que debera, non? E que ameazas ten no presente e no futuro? A ver, non conta con ningún tipo de protección. Foi, no seu momento, despois de que os galegos fósemos por ali e tal, para diciren que facían algo, declararon bien de interés cultural. Pero, a ver, declárase bien de interés cultural unha ponte, un castelo, unha igrexa, e aí sabes como actuar para protexelo. Pero un ben inmaterial como a lingua, declarárono e non fixeron nada. Nada de nada. Nin introducción na escola, nin cursos para administrativos, nada. Simplemente a cartelería municipal está na fala porque os concellos queren. Centro de Soidi é saúde. Centro de Soidi, pois está centro de Soidi. Piscinas municipais, pero porque o poñen os concellos. Porque poñen os concellos motu propio. Entendes? Claro, ameazas. Claro. A principal ameaza é unha ameaza demográfica. A recesión demográfica. Nestes momentos, os 3 concellos perden poboación. En San Martiño e nas Ellas, que son concellos de case 1000 habitantes, xa non nacen nenos ou nacen moi pouquiños. E entón, posiblemente, en 3-4 anos pechen as escolas ali. E en Valverde non, en Valverde sí, pero en Valverde pasa unha cousa. Valverde é o sitio máis grande, que ten 3500 habitantes, e en Valverde perdón, en Valverde, que é o centro comercial dali, un sitio con moito trasego de viaxantes, mercadorías, etcétera, Valverde empeza a haber moito matrimonio mixto, con xente de fora,
porque hai moita comunicación, claro. Empeza a haber moito matrimonio mixto e, por outra parte, empeza a haber como vale, chamanlle a Galicia extremeña porque no inverno é fresco con respecto ao resto de Extremadura, porque ten moita agua, e no verán pois, está protegido polas montañas do norte, e é frío porque é zona de montaña, pero é un clima agradable, e chove moito, chove moitísimo. Non? Chove moitísimo. Entón, por iso, e está indo moito xubilado, dentista, veterinario, arquitecto, xubilado de outras partes de Extremadura ou de Madrid incluso, que compran casas, restauranas e instalanse ali a vivir. Esa xente son focos de castelanización. Fíxate que na maior parte dos matrimonios mixtos nas casas falase castelán, pero fora das casas os nenos aprenden o dialecto local por contacto cos seus compañeiros, porque o resto dos seus compañeiros están falando. Fíxate, falan nas casas, imagina, nas casas falan o 60%, pero chegas ao colexio é o 80%. Por que? Porque a maior parte da xente fala, entón, pois, ti arrastraste. A mí decíamos farmacéuticos de Valverde, hai moitos anos, decía, bueno, nos chegamos aquí e, bueno, el dialecto, decían eles, el dialecto lo entendemos moi fácil, sí, a los 2 días lo entendemos, pero nuestra hija a la semana ya lo estaba hablando. ¿Qué remedio lle quedou? Claro. Sí. Os rapaces non teñen problema, non teñen... Os pais tampouco facían por falalo porque era el dialecto, pero a rapaza era a lingua de integración. Iso sigue funcionando. Por unha parte, entón, está decrecendo a poboación, hai matrimonios mixtos, hai poboación, sobre todo poboación xubilada, que se vai xubilar ali, poboación de certo nivel económico, certo nivel cultural, pero que en ningún caso van a aprender a lingua. E si constitúen focos de castelanización. Iso por un lado, a nivel humano. Entón, non hai poboación nova arraigándose, non hai unhas empresas de transformacións agrícolas, queixerías ou leiterías, ou non hai, potentes non hai. Hai pequenas industrias de 1, 2, 3, 5 traballadores e para de contar. Iso por un lado. Logo, a escola sigue sendo totalmente en castelán. E ainda que os rapaces falen e whatsappeen e chateen na fala, non saben como escribila. Porque non hai unha normativa. Non hai. Empeza a vela agora. A Universidade de Extremadura aproboulles unha e está intentando introducir agora. Entón, non hai... Fíxate que diferencia con respecto a nós. Hai moitos galegos que din, home, perdona que non te hable gallego, pero para hablarlo mal non te lo hablo. Ou, ao revés, perdona que non escriba en gallego, pero es que non lo sé escribir. Eu falar falo, pero non sei escribilo. Eles non teñen ningún problema, eles escriben para diante. Nos besos whatsapps, capturas de whatsapps. Mesmo o portavoz de Vox en Valverde, coño, teñen un de Vox ali. O portavoz de Vox fala todo o día valverdeiro. Entende? Entón, bueno, porque ali fala o todo o mundo. Ese é o problema. Non lle queda máis remedio. Claro, entón, por unha parte está tamén a turistificación, hai moito turismo no verán, moitísimo turismo, entón, claro, co turista que vas falar? O inglés ou castelán. O turismo que hai ali é un 90%, non, un 80% castelán, español, nun 10% italiano, tamén hai bastantes italianos, e logo, un 10% que pode ser galego, pero os galegos nunhas zonas moi determinadas, nunhas datas moi determinadas, turismo portugués ali non hai. Teñen moito contacto con Portugal. De feito, a localidade portuguesa máis próxima, importante, é Penamacor, que queda a 20 kilómetros, pois hai moita xente que vai á piscina cuberta a Penamacor, ou vai ao ximnasio a Penamacor, ou xoga no equipo de fútbol do Penamacor. Hai intercambios fronteirizos, pero non, neses intercambios favorecen que eles usen sempre o valverdeiro, porque está máis próximo do portugués, claro. Pero así a todo, é unha... o non estar normalizada a lingua, o non ser cooficial, ni siquiera a nivel municipal,
E iso que ali as asociacións, as amas de casa, os cazadores, o club de futbito, toda a cartelería, todo o que poñen é todo na fala. Todo na fala. A fala dali local. Cada unha a súa fala. As obras de teatro, as festas que fan, todos os cartaces, todo está sempre na fala. Pero non todos os profesores están polo labor, aínda que hai cada vez máis profesores dali dos 3 lugares que falan e poden dar as clases na fala. De feito, tamén comentaba un profesor de historia en Valverde que dicía, eu teño que dar a clase en castelán, porque me obrigan a dala en castelán. Pero empezo a explicar calquera cousa e con que me pregunten en valverdeiro, o resto da clase xa voume o resto da clase vou estar falando en valverdeiro. Claro. Por que? Porque é o que falo con eles fora. Sí. É o natural, digamos. Exactamente. O normal ali é iso. Pero sí que me chamou a atención unha cousa, e mentiría se non o comentase, que me asustou que por primeira vez, hai 32 anos que eu vou por ali, escoitei meniños falando en castelán. Nunha festa de cumpleanos. Nunha casa rural, ali na bella fábrica en Valverde, fomos ali a tomar unhas cañas e tal, e había unha festa de cumpleanos infantil. E xa me chamou a atención que había algunhas nais que falaban en castelán. Pero despois os nenos estaban xogando en castelán. E despois pregunteillo a unha amiga valverdeira, profesora na universidade, Alicia Manso, que fixo a primeira tese de doutoramento sobre o léxico destas falas, e díxome que sí, que xa se están dando, pero iso é por nais de fora que despois, o efecto televisión, dibuxos animados é demoledor. Claro. E contra iso non hai dibuxos animados en portugués, nin na fala deles, nin supoñelo, etcétera. Entón, os nenos despois poden seguir falando, pero era o que me comentaba ela. Ao contrario do galego, en algunhas partes de Galiza, en algunhas partes de Galicia o galego está sendo substituído polo castelán. Substituído. Aquí substituído non. Aquí o que está pasando é que a nosa fala se está diluindo con cada vez máis castelanismos. A xente pensa que fala en valverdeiro e está falando xa un castrapo. Porque cada vez, iso noto eu na fala dos vellos, a fala dos novos, non son o léxico, nas estruturas sintácticas, na morfoloxía verbal, notase moitísimo que a presencia do castelán é demoledora. Claro. E sobre todo isto, entrando xa no final, non? Vou facer 2 preguntas. A primeira é que todo isto ti recollíchelo nun libro publicado en Xerais, non? Que o galego, as falas orixe galega do Val do Ellas, en Cáceres, Extremadura. E un pouco, como foi a acollida deste libro tanto no territorio galego como ali na propia zona, e se na actualidade podemos facernos con el, que nos está a escoitar pode mercalo ou pode lelo? Eu creo que sí, que non está descatalogado. A ver, xa ten 12 anos no mercado, pero non sei, supoño que se se pide algunha librería que o poden, se se encarga, ao mellor vas a calquera librería e non está, pero poden encargalo porque supoño que en Xerais que terá que haber algún depósito. A ver, o libro presenteino ali, presenteino en Valverde, na sala de festas do Hotel La Palmera, ali, pois, ante un público ateigado e acolledor, con 2 presentadoras maravillosas, Alicia Manso, esta que hoxe é doutora, e con outra doutora, pero doutora en medicina, con Estela Estévez, daquela era estudante. E hoxe, pois, é unha famosa médica. Estas 2, unha falante de Valverdeiro e outra falante de Lagarteiro. Presenteina nun día precioso, e a acollida foi moi boa porque era a primeira vez que se escribía un libro especificamente sobre aquelas falas, non? Explicando orixe, explicando morfoloxía verbal, explicando trazos léxicos, explicando todo o que eu fora recollendo ao longo de 20 anos en varios artigos, en varios capítulos de libro, congresos, etc. A partir de aí, seguín publicando. Oxe, se tivese que facer outra vez este libro, teria que aumentalo bastante. Pero, no seu momento estuvo
foi importante, e a acollida aquí tamén foi boa, sobre todo porque aquí sempre existiu unha simpatía pola existencia destas falas, non? O efecto simpatía notas en que moitos galegos que se desplazan a Ciudad Rodrigo, a non sei que, non sei canto, sempre procuran facer unha escapadiña ou arrimarse por aquí a meter a orella. E sabes por que sei? Porque o meu amigo Chuchi, o do Hotel A Palmera, que é o hotel máis grande que hai ali, cada vez que chego por ali digo, que moitos galegos están por aquí? E di, pois non, este ano non sei que, como ele leva registro dos que lleven. Claro. Entón, pois, este ano foi terrible, chegaron 2 excursións, non sei que, tal. Entón, pois, sempre hai pinga de galegos ali, curioseando. Hai pouco, creo que foi o ano pasado, foran Pepe Barro, Enrique Sanfiz e outros amigos de Ferrolterra, de Terra de Trasancos, foron por ali e fixeran unha reportaxe que despois publicaran en Sermos Galiza e en Radiofusión, en outras emisoras, en outros medios galegos sobre esta realidade. E a verdade é que a eles agradalle sentirse obxeto de curiosidade, agradalles. Galegos sí, pero ainda que veña, non sei, hai pouco estivo unha televisión do norte de Italia, estuvo grabando aí neles, eles encantados. Claro. Eles encantados, entendes? Por qué? Porque e máis orgullosos aínda. É dicir, se alguén vende tan lonxe a escoitar como falamos, é que isto ten que ter valor. Entendes? Isto ten que ter valor. Entón, prestixe esa fala, non? Exactamente. Xa engade un plus de prestixio e eles despois, cando van por Extremadura adiante, cando van por os que viven en Madrid ou en Barcelona, tal, que hai moita emigración tamén, sobre todo no País Vasco, os que viven por pois eles están orgullosísimos e siguen falando. Eu coñecín fillos de lagarteiros e fillos de mañegos no País Vasco que naceran no País Vasco. Algún deles nunca estivera na terra dos pais e falaban perfectamente. Como pasa coa emigración galega en Suiza ou en tantas partes, claro, que sigue mantendo o idioma. Pois exactamente o mesmo. Por exemplo, a xente que nos está a escoitar, que diga, pois eu quero ir a esta zona, ti que xa coñeces a zona a perfección, que lle recomendarías, ademais de, lóxicamente, non, para coñecer as súas falas, entendo que é unha zona que ten moitísimo para desfrutar, para coñecer. Sí. A ver, primeiro, o casco histórico de San Martiño de Trebello é unha maravilla. Eu recomendo facelo de noite e cando abren as minas, porque teñen as minas de auga arriba, pola parte de arriba do lugar e os campos por debaixo. Entón, abren as augas e todas as rúas teñen un rego de auga polo medio porque van para os regos de abaixo. Entón, para min, sigo dicindo que un dos praceres máis inmenso é camiñar descalzo de noite pola rúa de San Martiño de Trebello, de noite, en silencio absoluto e mollando os pés naquela auga, non? De verdade, para mí é unha sensación de felicidade absoluta. San Martiño de Trebello é unha maravilla como lugar, arquitectura tradicional, comida, hai un par de lugares, un deles na praza que se come moi ben, Sabores de Sempris, chámase, e outro de los cazadores, tamén comese moi ben. Despois hai que ir ao estanco. Se alguén vai a San Martín de Trebello, hai que ir ao estanco e preguntar por Julián, que ten varios locais de viños típicos, e ademais aí vende literatura galega, vende libros sobre esta zona, e bueno, se vas a de Julián, vaiche vender hasta a súa nai, porque el quere vender. Pero bueno, atende perfectamente, encantado da vida aos galegos, bandeiras galegas por ali, extremeñas, todas as que queirades. De feito, Julián, todos os días de San Martiño, que é a festa grande do lugar, 11 de novembro, sempre contrata gaiteiros galegos. Eu teño encontrado ali algunha vez uns gaiteiros de Redondela, a última vez que estive estaban tocando Airiños de Caldelas de Castro Caldelas, sempre contrata gaiteiros para alegrar a festa. Logo, as sellas ten o castelo na parte de arriba do lugar, o castelo ten unhas vistas moi bonitas, está arquitectónicamente, está moi deformado, pero bueno, digamos que as vistas que ten desde arriba e a zona do castelo que está semi-restaurada é chula. E Valverde, que é o sitio máis grande, pois bueno,
ten zonas de paseo ao redor do río, ten, tedes tamén roteiros pola montaña, varios roteiros pola montaña, ata o Pico Xálima, algúns chaman este val de Xálima, o Pico Xálima é o que preside o val polo norte, ten 1492 metros, a cifra é fácil de recordar. E logo, pois, na parte do sur, do que é a devesa de Valverde, eu recomendo sempre dar unha volta por Salvaleón, que son as ruínas dunha fundación dos reis galegos Fernando II e Afonso IX. Nunha das últimas manifas da lingua en Santiago, topei cun grupo de arqueólogos galegos que coñecín ali unha vez e dixeronme que estaban excavando en Salvaleón. Estaban excavando, non sei que nos contratou, se a Diputación ou o Concello, están empezando a excavar Salvaleón. Salvaleón é unha cidade murallada preciosa, debeu ser preciosa, conserva toda a muralla, están ruínas, claro, todo arruinado, pero se a restaura un pouquiño pode quedar un lugar chulo. Está moi bonito, en unha zona por aí. Todo o campo de Valverde ten zonas de roteiros maravillosas. Recomendo ir na primavera. Na primavera en estoupido de cores e de sensacións olfativas e de paxaros, decir, unha devesa verde, porque claro, estás en Extremadura, pero estás nunha Extremadura verde. Claro. Unha Extremadura moi verde. O campo de Valverde, pois iso, para andar, para rutas en moto tamén, en bici, e sobre todo o capital, o maior atractivo que ten esta zona é a xente. O maior atractivo é a xente. Entrar nun bar e poñese a falar con calquera. Oi, ti es galego? Pois mira, aquí estive un galego unha vez, ou estive en Galicia, empezanche a contar a súa vida, levanta a súa casa, métenche do viño deles. Cuidado co viño deles. Entra moi ben, pero ten moita máis gradación que o noso. Entón, pois, é perigoso. Os embutidos ali tamén son moi ricos, e os queixos. Entón, bueno, de traer hai que traer, desde logo, aceite. Teñen unha cooperativa ali que se chama, a cooperativa de San Martín, pero logo teñen que fai un aceite que se chama o Lagar dos Lopis, e ese o Lagar, ese o ten o apóstrofo gastronómico que tamén temos aquí nós, Mesón o Carro, e que lle poñen ese rabicho, igual, o Lagar dos Lopis, ese o ten tal. E hai ali unha almazara que se chama As Pontis, que fai un aceite maravilloso que se chama Vieiro. Entón, eu recomendo para a xente que lle guste a repostería, por exemplo, primeiro, aceite Vieiro, pero se che gusta a repostería, pois te salí aceite con aroma de vainilla, aceite con aroma de café, aceite con... Ten moitísimas, porque ele experimenta moito. Miguel Carrasco chamase o dono da almazara, é un rapaz novo, amiguísimo de Galicia e do galego, podedes ir por ali, encantado el de recibirvos. Está pegado ao casco de Valverde, inda que xa é Concello das Sellas, claro. Pois con estas recomendacións eu quero animar a xente pois que a vaya por ali. Eu tamén, aparte, quero ir, que xusto o ano pasado estivera Mérida, Cáceres, Plasencia, Badaxoz, etc. Claro, logo a xente dicime, como non fuches por esa zona? Pois é algo que me quedou pendente para este ano, así que tomamos nota destas recomendacións. Recomendar eu tamén o teu libro que recolle todo isto e moito máis o que falamos hoxe, e tamén que aproveita a xente pois para mercar un libro que é máis recente de publicación, non? Que é a Fala, o galego de Vigo, non? A Fala de Vigo, que é un libro... A Fala de Vigo, perdón que te interrumpa, a Fala de Vigo non se vende. É un libro que vai a estar nas librerías, pero que a xente pode pedir, pode ir polo Concello de Vigo e recollelo, porque agora van sacar unha segunda edición que paga o Concello de Vigo, vai ter 1000 exemplares. Entón, podes ir polo Concello de Vigo a pedilo, ou podes encargalo en algunha librería de Vigo, porque van deixar para regalo en moitas librerías de Vigo, pois que hai xente que pregunta, oi, este libro onde podo comprar, como diste agora? E digo, non, é que non se vende. Non, é un libro de presente, de regalo.
Vale. Pois anotado queda. Nada, pola miña parte, darche as grazas por esta conversa tan interesante que, como dicía ao comezo, tiña moitísimas ganas de facer. Eu aprendín moito e nada, darche as grazas e espero tamén pronto poder facer algo aí sobre as falas outros sitios, tamén a de Vigo, que creo tocas temas moi interesantes, non? E que creo que é importante que tamén, pois, quen aínda non o coñeza, pois, poida saber de toda esta riqueza. Así que nada, pola miña parte, moitísimas grazas. Pois eu quero agradecervos a vos, a ti, Borxa, a acollida, sobre todo, agradecerche como galego, preocupado pola lingua, o labor tan importante que faz desde Orgullo Galego. Pois moitísimas grazas, ojalá poidamos seguir traballando así moitos anos e nada, deixámolo aquí para a xente que nos está a escoitar e que entrou tarde. Esta conversa quedará subida en iVoox, en Spotify, formato podcast, pero tamén no YouTube e nada, para calquera cousa podedes falarnos, podedes falarlle a él e seguiremos nas próximas semanas en novas conversas. Moitísimas grazas e chao. Hasta logo.